A Xunta investiu 134.000 euros en Valga na mellora do CODI, o Centro Ocupacional de Discapacidade, e do Centro de Día do municipio. Os fondos para estas actuacións proveñen dos convenios de colaboración asinados ao longo de 2024 entre o Goberno galego e o Concello. En total foron perto de 135.000 euros que se invertiron, tanto en melloras no edificio para solucionar os problemas de humedades neste centro de día, que é un centro moi importante para persoas maiores dependentes, que xestiona, neste caso, a Xunta de Galicia a través do Consorcio en colaboración co Concello, pero tamén outras actuacións que se fixeron no Centro Ocupacional de Discapacidade que ten o Concello de Valga. Ademais das melloras nestas dúas infraestructuras, concedeuse tamén unha achega para a compra dun vehículo adaptado para o centro ocupacional. Xa temos outro, pero era para moito máis plazas e todos sabemos, non? As persoas con discapacidade pois non participan todos os días nas actividades, polo tanto, un con 9 plazas pois é interesante para outros desplazamentos onde non van todo o alumnado, pois con esas 9 plazas véñenos ben, ademais para unha silla, para incorporar se unha persona vai en silla de rodas. O alcalde tamén pon en valor as melloras acometidas tanto neste centro de día como no CODI. No caso dese centro ocupacional, habilitouse un espazo para distintos obradoiros. Foi acondicionar un local que estaba, nunha primeira fase e había que poñerlle falso teito, piso, peche, para separar o que é a parte do forno, donde se cocen figuras que fan os propios persoas con discapacidade, e, pois que ven a mellorar moitísimo, non? E no tema de teitos, pois como foi aquí no centro de día, que había humidades e solucionáronse, non? Esta mañá, durante a visita do xerente do Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar a estas instalacións, o alcalde aproveitou para trasladarlle novas necesidades aínda pendentes en materia de benestar, algo o que tamén se sumaron a algúns destes maiores hoxe.